Ben, bo día, estamos aquí, comparecemos públicamente como Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público para amosar o noso apoio á convocatoria de folga estudantil en todo o ensino non universitario e universitario que o Sindicato Ergueres Montes de Galiza ten convocado para o día 16 de novembro. Entendemos que é unha movilización necesaria porque estamos nun momento de silenciamento absoluto sobre calquera tipo de debate do marco educativo. Estamos nun momento en donde queda constatado e claro que a estrategia do Partido Popular está funcionando no sentido de adiar calquera tipo de debate sobre a derrogación ou, cando menos, paralización da LOMCE, unha estrategia que dá os seus frutos e observámoslo con tristeza porque vemos que a oposición no Congreso dos Diputados non é quen de liberarse desa estrategia, non é quen de botar abaixo todas as trabas que o PP pon no adiamento permanente dos traballos da subcomisión, esa subcomisión que xa calificamos no seu momento de paripé e que, dende o principio da legislatura, non fixo nada máis que permitir que a día de hoxe a LOMCE se estea implantando con todo o seu rigor, exceptuando, como ben se sabe, o valor académico das reválidas, que, como é obvio, foi retirado debido á presión social destes últimos anos, nos que, a nivel galego, evidentemente, a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público tivo un papel fundamental. Entendendo que a realidade da LOMCE está plenamente implantada, está vixente, efectivamente algo que se pretende agochar do debate público, que se pretende colarnos que o adiamento das reválidas e a súa paralización é suficiente cando o que precisa o noso ensino é un cambio completo de modelo. E nesa liña convocamos esta folga estudantil colocando na mesa de debate a posibilidade e a necesidade dunha lei galega de educación. Entendemos que precisamos unha alternativa para o noso ensino na que xoga un papel importante a comunidade educativa galega, na que se nos teña en conta para a elaboración desa lei. Criticamos, por tanto, unha deriva unilateral e totalitaria do Partido Popular, tamén unha certa complicidade do resto das forzas do arco parlamentar no sentido de que non son quen de frear esa deriva e, sobre todo, o que nos preocupa é o absoluto desleixo dos gobernos tanto de Madrid como de Galiza e unha clara intencionalidade de que a educación non forme parte do debate político, que nos esquezamos dos recortes, que nos esquezamos de que a LOMCE a día de hoxe está plenamente implantada e que non poidamos socialmente facer ver e difundir unha realidade tristísima, penosa, que é que o goberno da Xunta de Galiza, tamén o goberno do Estado, ten a educación unha prioridade cero. No comezo deste curso 17-18, desde Erguer realizamos diversas asembleas abertas en moitos centros de ensino de todo o país, nos que recollimos propostas de como debería mudar o noso ensino, de que factores debería incorporar esa lei galega de educación. En base ás mesmas, fixemos na terceira semana do mes de outubro en 70 centros de ensino, tanto facultades como institutos, un referendo sobre se o estudantado consideraba que unha lei galega de educación era a alternativa necesaria para o noso ensino. Obtivo un 94% de votos a favor e consideramos, polo tanto, que é algo que debemos reclamar, que debemos exixir para o noso ensino e será o próximo xoves 16 de novembro nas rúas con mobilizacións que serán ás 12 da mañá en 12 cidades e vilas galegas. Do de vista, entendemos como moi positiva calquera acción de difusión do debate, de movilización social que se emprenda e, por ese motivo, apoiamos a folga do próximo día 16 e tamén animamos a todo o profesorado, tamén as nais e os pais, a que ese día, aínda sendo unha folga estudantil, tamén haxa un apoio decidido e unha participación nas movilizacións que están convocadas para esa mañá.